Bueno, hoxe estamos aquí para falar da crise dos aranceis ante a decisión sin precedentes de Trump de gravar os aranceis co 25% á industria do automóbil e o 20% prácticamente a todos os produtos da Unión Europea. As socialistas exiximos ao presidente da Xunta de Galicia e a Feijóo que apoie o Real Decreto Lei do Goberno do Estado que pon 14.100 millóns de euros para activar o Plan Nacional de Resposta e Relanzamento Comercial. O Goberno do Estado se puxo a traballar dende o minuto cero para protexer as empresas, para protexer o emprego, para protexer, polo tanto, as traballadoras e os traballadores. Polo tanto, requerimos a Rueda que deixe de confrontar co Goberno do Estado, que se poña a asumir as súas responsabilidades, que se poña a traballar nunhas axudas que axuden aos sectores que máis afectados podan estar de Galicia e que se poña a traballar, que non pode ser que o Goberno da Xunta de Galicia este simplemente a levarlle a contraria, a intentar derribar o Goberno do Estado e non se poña a traballar nas súas responsabilidades. E ao Partido Popular lle temos que decir que ten que decidir dunha vez con quen está, se está co Goberno do Estado, se está cas empresas, se está co apoio ao emprego ou está ca ultradereita que apoia as políticas de Trump, que apoia os aranceis.